entre as montañas de Brión e Belón, na parroquia ferrolana de Serrantes. Dícese que en tempos antigos había unha pequena cidade chamada Valverde. Chegouse un día un home, un apóstol peregrino, que andaba polo mundo a pedir aloxamento e unha taza de caldo. Peta na porta dunha casa. Poden darme algo de comer? Ponte a traballar e deixa de andar a pedir polas portas das casas. Márchate, que aquí, neste pobo, non tes nada que facer. Estivo tocando a varias portas, pero sempre encontrou unha non por resposta. Canso xa chegou a casa dunha muller que vivía un pouco afestada do pobo cos seus fillos pequenos. Podería darme algo de comer? Non teño moito que ofrecerlle, porque somos pobres, pero acabo de cocer o pan. E esta ofrécelle un pouco de bola que acababa de cocer. O home, agradecido, dille a muller que fuxera por o camiño arriba sin mirar atrás, que a mala xente de Valverde ia sufrir un desengano que ela non merecía. Ela así o fixo, despois de que o home lle asegurara de que os seus fillos non correrían perigo. Pero en vez de mirar adiante como lle dixera, Mirou para atrás cheo de curiosidade e viu como a cidade de Valverde estaba a desaparecer baixo unha morea de auga. A muller morre por desobedecer, pero os seus fillos sálvanse flotando no berzo no que dormían. Din que de aí ven o nome de Lagoa. Dos niños en castelán, dos nenos en galego.